de novela histórica, de novela histórica de Verín. Como coordinador, junto con el profesor Calvo Poyato de estas jornadas, estamos encantados de volver a Verín, de sentir el calor de ustedes y especialmente de, como dijimos el año pasado, de la gente más joven. Esta mañana hemos tenido un encuentro en esta misma sala con 280, 300 jóvenes de los colegios e institutos de Verín, y si el año pasado fue fascinante ver cómo se involucraban, participaban, mostraban una atención extraordinaria en una intervención sobre cómo escribir novelas, en este caso novelas históricas, esta mañana que hemos hablado sobre noticias falsas en la historia, por cierto, mañana por la tarde repetiremos ya para ustedes esa misma mesa redonda, ha vuelto a ser realmente fantástico. Tienen ustedes unos jóvenes en Verín realmente extraordinarios. Muchas gracias al Ayuntamiento de Verín, muchas gracias por querido alcalde, querida consejera, queridos consejeros, por acoger estas jornadas, por patrocinarlas, por organizarlas, y muy especialmente, claro, a la Biblioteca de Verín, una de las mejores de España, y a sus dos motores, como son Aurora y Vicente, con los cuales ya me une una entrañable y profunda amistad, que asumen las jornadas como uno de los acontecimientos más importantes, creo, y ustedes lo están demostrando, del calendario anual cultural de esta hermosa villa de Verín. Y quiero agradecer a los colaboradores, me van a perdonar que los cite, a los colaboradores que también ayudan a que las jornadas sean posibles. A la Fundación Caja Rural, a la Floristería Lirios, a la Asociación de Empresarios de Verín, Arte Digital Lousada Rotulación, a Imaxina Mais Estudio Creativo, a Gadis, a Roberto Verino, llevo un jersey de Roberto Verino, ¿eh? A Fragus Electricidad, a Imprenta, a Ordenadores de Verín, a Retiro do Conde, a Panadería Germán y a Tirabeque de Sello. No quiero decir, porque no lo quiero decir, que en Panadería Germán esta mañana me han dicho que hacen el pan con harina de Aragón, lo cual no está mal para un aragonés. Ya me parecía que era un pan extraordinariamente rico, por ser de Verín, por el agua de Verín, pero algo tiene que ver también la harina aragonesa, que la mezclan con harina gallega. Bueno, muchísimas gracias por todo, y antes de la primera intervención a cargo de Alberto Blanco, va a intervenir Lara Páez, voluntaria de la Biblioteca de Verín, y después nos dará la bienvenida la concejeira de Cultura, Emilia Somoza. Muchísimas gracias y que disfruten estas jornadas. Benvidos e benvidas ás quintas xornadas de novela histórica de Verín, que este ano levan por título Novas miradas na novela histórica. Eu son Lara Páez, voluntaria da Biblioteca de Verín dende fai 10 anos, e veño como representante de todos os voluntarios e voluntarias que ten esta biblioteca. A verdade é que vades ter que aturarme un chisquiño, porque vou ser a presentadora do evento. Bueno, estamos xa nas quintas xornadas de novela histórica. Que nos ia decir a nós que íamos a conseguir chegar atas quintas? Verdade, profesor Calvo e profesor Poyato? Bueno, en fin, temos que decir que moitas grazas a todos vos por poder vir. E nada, vou comenzar un pouco a falar dos magníficos autores que trouxemos a día de hoxe, porque que outros para sí xa lles gustaría telos. Bueno, na tarde de hoxe estarán Alberto Blanco Casal, enxeñeiro e profesor de ensino secundario, e escritor que ten numerosos libros de ensaios e dúas novelas, Arcadia, os Guardiáns do Segredo e o Códice Esmeralda. Precisamente desta última será sobre a que verse a súa conferencia, dentro dun momento, sobre aquela batalla naval e o tesouro e riquezas que viñan das Américas. Seguidamente, Alberto Blanco, teremos a María Zabai, licenciada en Dereito, presentadora de programas de televisión, xornalista e escritora de obras con moi diversa temática. Nesta tarde, a súa conferencia versará sobre o nazismo, que está plasmado na súa obra El zapato de la lengua rota, e como xermina o discurso de odio nunha sociedade en determinadas situacións adversas. Na tarde de mañá, sábado, estarán por esta orde José Luis Corral e don José Calvo Poyat,
ambos catedráticos de Historia. O primeiro de Historia Medieval e o segundo de Historia Moderna, con multitude de ensaios que teñen publicados de recoñecido prestixio. Pero ademais son novelistas, escritores de novela histórica. O igual que o resto de autores e autoras que van a acompañarnos, o seu rigor está fora de toda dúbida. Como por exemplo José Luis Corral, que paralizou a rodaxe da película 1492, La conquista del paraíso, de Ridley Scott, da que foi asesor histórico, porque resulta que o vestido de Ángela Molina non coincidía ca época histórica do momento. E outro tanto, José Calvo, quen por non coñecer o importe do premio do boleto da lotería de 1870, tivo parada unha novela. Bueno, eles vanos a falar das fake news na historia e nas novelas históricas. Esas afirmacións de feitos que ven deliberadamente ou ven por ignorancia se teñen escrito, cando realmente non cumpren coa realidade. Seguidamente, a súa conferencia estará connosco outro gran amigo da biblioteca, como é Víctor Fernández Freixanes, que non dubidou en acudir á nosa chamada. Ele é xornalista, escritor, exdirector da Editorial Galaxia e dende fai uns anos presidente da Real Academia Galega. A súa conferencia, titulada Memoria, espello en nós, versará sobre as súas novelas históricas e o papel de Galicia nelas e no conxunto da historia. Para rematar o ciclo de conferencias, estará connosco Lorenzo Silvia, Premio Planeta 2012, do que non vou nombrar o conxunto da súa obra porque estaríamos unha hora falando. Ele é escritor que combina o xénero histórico coa novela negra, policíaca, nos últimos anos. Pero tamén foi guionista. Escribiu poesía e xénero dramático e é columnista dos principais xornais e participa en moitos programas de radio. A súa conferencia leva por título Castellano, Castilla y los comuneros, en relación á súa última novela, Castellano, que trata dese momento histórico onde os comuneros enfrentanse ao rei de Castela, Carlos I. Asimesmo, todas as xornadas estarán acompañadas pola música do profesor David Rodríguez Rivada, quen ten publicado ensaios sobre musicoloxía, e quen ten involucrado os alumnos e alumnas do Instituto IE Xesús Tadao Chivítez nos musicais que organiza. Estará connosco para acompañarnos coa melodía do seu chelo, que fusionará literatura, historia e música. Ainda así, non quero rematar a miña presentación sen ensinarvos as novas incorporacións da biblioteca. Así vos presento a Elena Prada, Sofía Lorenzo e Sara Blanco, que por favor podedes vir ata aquí. Un forte aplauso para elas, non? Elena, Sara e Sofía eran aquelas rapazas as que eu lle contaba contos cando eran moi cativas. E co final tanto se foron involucrando que decidiron unirse ao noso voluntariado e sustituirnos a nós, os máis vellos, que xa estamos fora. Ainda que a verdade non quero pensar que xa formeu parte deses máis vellos. Eu ainda sigo pasando por menor de idade, prometo eu. Pero bueno, teño que admitir que elas coñecen, como non, aquelas historias dunha avestruz que metía a cabeza debaixo da terra por non esmagar as súas plumas. Ademais, tamén coñecen aquelas dun loro que foi quen de enganar a unha raposa. E tamén moitas outras historias que temos no noso fondo local, como por exemplo quen foi Xesús Tabada Chivite, quen foi García Barbón, Eloy Luis Andrés, etc. E tamén que Berín tivo moitos seminarios ata o ano 36. Bueno, creo que xa durei bastante aquí, xa estaré deseando escoitar toda esta conversación que vos traen eles, entón pues terei que despedirme, pero non antes sin dar as gracias ao Concello de Berín, ao alcalde Gerardo Seoane, a Concelleira de Cultura, a que vou dar paso a continuación, e tamén as empresas, a todos os colaboradores, tanto de Berín como de fora. E, como non, a vostedes, o público, moitas grazas. Querida Emilia, por favor. Despois de oír isto sobre a idade, non sei que vou dicir eu. Bueno, pois moi boas tardes, amigos e amigas da cultura. É un prazer para min darlles de novo a benvida ás quintas xornadas da novela histórica, no nome do Concello de Berín, en especial da área de cultura,
da que forma parte a nosa biblioteca. É un gustazo volver a ver a sala con tanta xente, con mal que pasamos nas outras. É xente que está verdadeiramente interesada na literatura e na historia. Sabedes que os actos organizados pola nosa biblioteca nunca soen ser, por decirlo de algún modo, moi convencionais. Aurora e Vicente, artífices destas xornadas e doutras actividades da biblioteca, mas os seus convidados sempre intentan guiálas de un modo moi diferente ao esperado, captando así anteriormente a atención dos asistentes. As cuartas xornadas foron adicadas á muller na historia. Podemos ver a través dos nosos convidados e convidadas e coñecer as mulleres que tamén fixeron historia na historia ca súas propias historias. Este ano, as xornadas levan por título Novas miradas na novela histórica. Contaremos de distintos puntos de vista, situacións, verdades, lendas, intimidades, curiosidades, etc., que conseguirán para que o lector sexa aínda máis agradable o prazer da lectura. Viaxaremos no tempo, iremos desde a Batalla de Rande, da man de Alberto Blanco, co seu Códice Esmeralda, hasta o nacemento do nazismo, con María Zabai, na súa obra El zapato de la lengua rota. Repetiremos, bueno, repetiuse xa, que isto escribino antonte, repetiuse esta mañá a experiencia da conferencia con un público exclusivo dos centros educativos, do cual non nos cansamos na edición anterior de felicitar polo seu comportamento e polo que vexo este ano tamén. Contamos con conferenciantes, historiadores, escritores, escritoras de gran talla, como María Zabai, José Luis Corral, José Calvo Poyato, Alberto Blanco, Víctor Freixanes e Lorenzo Silva, tamén cos colaboradores habituais da biblioteca de sempre, os nosos amigos Manuel Mandianes e Miguel Losada. E todo isto amenizado ca interpretación musical a cargo de David Rivada. Xa estamos desexando que comecen estas xornadas, pero antes temos que facer os agradecementos. Os seus organizadores, Vicente e Aurora, e o seu equipazo de voluntarios e voluntarias, artífices do evento, que co seu bo facer sempre consiguen que a Biblioteca Municipal de Verín non só consiga premios, senón que se manteña sempre nun lugar moi alto. Aos ponentes, colaboradores, escritores, escritoras que forman parte destas xornadas, e a todos os que procuran que isto fluya e que nada falle. E, por suposto, a todos vostedes, pois gracias á súa atención e asistencia conseguimos que estas xornadas xa consolidadas, edición tras edición, se fortalezan e nos convirtan nun referente cultural a un alto nivel, polo que non podemos estar máis que orgullosos. Así que, gracias, gracias e gracias. Mm-hmm.
Bueno, magnífica pieza a la manera de Berín, a la manera de David Rodríguez Rivada, licenciado en doctor en filología hispánica, titulado en música en la especialidad de violonchelo, profesor de música aquí en Berín y un gran profesor. Yo no conozco su faceta, evidentemente, profesoral, pero por los aplausos que le han dedicado esta mañana, imagino que parte de sus alumnos, y las ovaciones, realmente David debe de ser un profesor, además de un músico, extraordinario. Bueno, pues la primera intervención de las jornadas va a correr a cargo de Alberto Blanco, de larguísima trayectoria. Él es un berinés de adopción, de querencias y de vivencia. Creo que naciste en las Rías Bajas, ¿no? Sí. Pero lleva toda la vida, prácticamente mucho tiempo, en Berín. Y es un hombre polifacético que ha participado como activista en política, en la cultura, en la defensa del patrimonio de los montes, de los bosques de Galicia, en su momento desde la Junta de Galicia. Por tanto, una persona realmente con una capacidad extraordinaria para comprender tantas cosas, y en su faceta de novelista para comprender también, quizá por tu faceta de ingeniero, imagino, organizar la novela y organizar el espacio. Además, a mí me llama mucho la atención de los varios ensayos que tiene, cómo él en alguna ocasión defiende y explica por qué no pasa, incluso ahora el de alta velocidad, el ferrocarril por Berín. Y me llamó mucho la atención porque yo soy de Daroca, una ciudad del sur de la provincia de Zaragoza, donde también tuvimos un problema muy parecido en los años 30 del siglo pasado, con la segunda línea de ferrocarril, el ferrocarril central de Aragón, que lo desviaron unos cuantos kilómetros de Daroca, y hace 20 años tuvimos un problema parecido con el desvío de la autovía Mudéjar, Zaragoza, Huesca, Zaragoza, Teruel, Valencia, que también se desvió unos 10 kilómetros de Daroca, y por tanto me llamó mucho la atención esa explicación que tú hacías, que es muy general en muchas partes de España, ¿no? Bueno, como novelista tiene varias novelas, pero hoy nos va a hablar de una novela, una de sus novelas, La batalla, e o tesouro de Rande, del Códice Esmeralda, que es, yo creo, uno de los grandes, ahora nos lo explicará mucho mejor, por supuesto, Alberto, que es uno de los grandes misterios todavía de la historia de España. ¿Qué pasó con ese tesoro? ¿Qué pasó con esa batalla? Bueno, muchas gracias por estar con nosotros, y creo que vas a proyectar imágenes, ¿no? Sí, sí. Pues muchísimas gracias, pues, y cuando quieras. Muchas gracias por estar aquí, estaremos encantados de escucharte. Gracias, José Luis. Bueno, boa tarde a todos. Primeiro, un meus parabéns ao Concello de Berín e á Biblioteca Municipal por esta quinta edición da Xornada de Novela Histórica, e gracias tamén por convidarme a poder facer esta conferencia e disertar durante uns minutos sobre algúns aspectos que desenvolvo na novela O Códice Esmeralda. O contexto desta novela é a Guerra de Sucesión Española e a transición, pois, da monarquía dos Austrias á monarquía borbónica, pois nun momento de decadencia do Imperio Español, ainda que aquí teño dous grandes historiadores que poden decir moito máis e profundizar moito máis neste aspecto, pero de forma así moi resumida podemos decir que nesa época, co último Austria, non, con Carlos II, onde se produce precisamente no último cuarto do século XVII, pois unha decadencia importante xunto a un despegue de outras potencias europeas que xa viñan dando guerra desde hai moito tempo, como é o caso de Inglaterra, e o caso de Francia, pois con Luís XIV en pleno, digamos, apoxeo histórico da súa monarquía, que é a monarquía por excelencia, o reinado por excelencia, pois francés. Bueno, en ese contexto, pois é onde se desenvolve esta batalla que está, digamos, atínxeme cerca, porque eu nacín pois a poucos centos de metros da zona onde se produciu a propia batalla. É dicir, no fondo da área de Vigo, no que se coñecía como a antigua enseada do Ulló, e que ahora se coñece como a enseada de San Simón, en honor pois da illa maior de San Simón e de San Antón, que está no fondo da área. Ben, vamos a ir rápidamente
a eses personaxes históricos que aparecen na novela de forma tanxencial, evidentemente Luis XIV, un elemento clave en toda esta trama que vou a desenvolver ahora en canto á cuestión puramente da Batalla de Rande, a persoa que efectivamente decide, despois dunha serie de elementos, de sucesos previos como foron os acordos de partición, non? Que se fixeron entre Inglaterra, Francia e Holanda, para conseguir que a morte de Carlos II, que xa estaba moi grave pois nos últimos anos do seu reinado, pois o Imperio Español pasase pois a ser controlado polas potencias emerxentes europeas. E nese contexto, pois, despois dunha serie de fracasos, finalmente Carlos II pois nomea como herdeiro da súa coroa pois a un Borbón por primeira vez, a Felipe d'Anjou, que é o neto de Luis XIV. Isto é un dato moi importante porque este primeiro rei Borbón, Felipe V, pois vai efectivamente actuar nos primeiros anos do seu reinado pois de alguna maneira moi influenciado pola personalidade pois desbordante do seu avó. Ben, a parte destes personaxes, non, especificamente franceses, está despois o elemento anglosaxón, que está en esa primeira etapa, pois Guillermo de Orange é o rei de Inglaterra, pero xusto antes desa batalla morre e pasa a ser raíña de Inglaterra pois a Ana Estuardo, que é pois a súa cuñada, non? E está, sabemos que Guillermo de Orange é holandés, e obviamente Holanda en ese momento é unha potencia emerxente moi importante, que ten unha armada, incluso estuvera en guerra en décadas anteriores con a propia Inglaterra, pero depois chegaron a un pacto hasta o punto de que o propio Guillermo pois chega a ser o propio rei de Inglaterra debido precisamente á potencia marítima tamén dos holandeses. Outros personaxes xa de outro tipo, a unha escala moito máis inferior, é o capitán xeral de Galicia naquela altura, que xoga un papel non demasiado relevante, pero sí, obviamente, de coordinación na batalla, que é o duque príncipe de Barbanzón, o Gaspar Antonio de Zúñiga, e que é capitán xeral de Galicia nesa altura. Hai un personaxe moi interesante que, obviamente, merecía pois unha novela aparte, non, que é Xosé de Sarmiento de Valadares, antigo virrei de Nova España, é que é un pasaxeiro en esta travesía que fai a flota das Indias, non? No seu traxeto, no seu periplo desde Veracruz hasta, teóricamente, tiña que ser hasta Cádiz, pero debido aos problemas da Guerra de Sucesión, pois desvíase hasta, digamos, a Ría de Vigo, algo impensable e que non estaba preparado en absoluto de acordo cos datos que eu manexo, non? Pois este personaxe ten moito que ver, ou ten algo que ver, desde logo, con que a súa arribada se producir na Ría de Vigo, definitivamente, porque ele é nativo de Redondela. É un personaxe importante con esa vista de bisoño que ten aí, non, que é un personaxe bastante extravagante. E despois, os personaxes históricos xa de carácter máis directamente vinculados á batalla, pois estaría François-Louis de Rousselet, que é o vicealmirante da flota francesa que vai de custodia, de apoio á flota española, que é unha flota exclusivamente puramente de transporte, salvo tres galeóns que están suficientemente artillados como para soportar algún tipo de batalla naval, pero en xeral a flota española é unha flota de mercadorías, unha flota de transporte, de xénero, de ouro e fundamentalmente de prata, non? E curiosamente hai retratos de Rousselet, obviamente dos ingleses, pero non hai retratos de dos españoles, non? É dicir que Manuel de Velasco, seguramente que haberá por aí algún retrato, pero a mí foime totalmente imposible localizar un retrato de Manuel de Velasco e Tejada, que o capitán xeral era o xeneral da flota das Indias, do que é a flota de transporte. E logo estarían os ingleses con Rook, que é o almirante da flota, e un duque de Ormonde irlandés, que en ese momento forma parte do imperio do reino inglés, que é James Butler, non? Ben, todos estes personaxes non se poden entender sin outros personaxes históricos dos que apenas se fala e que para min son claves, que, digamos, o capital internacional, naquele momento situado fundamentalmente en Ámsterdam,
e obviamente tamén na City de Londres. Non é lógico pensar tamén que, e obviamente había intereses tamén desde o punto de vista financiero en esta cuestión, pois en París e obviamente tamén en Italia, non? Pero Ámsterdam en aquel momento era un núcleo fundamental e destinatario da plata española, non? Según varios historiadores que estudiaron en profundidade esta cuestión. Ben, polo tanto, o contexto histórico desta batalla está no control, non? Nunha situación en que se produce unha transición dos Austrias aos Borbóns, hai unha, obviamente, unha ansia, non? Unha codicia enorme, unha cobiza, pois por facerse coa plata e o ouro españois e outras mercadorías, facerse tamais co control, digamos, da ruta das Indias, e en esa transición, evidentemente, na medida en que o que estaba pactado entre as potencias emerxentes non se verifica, porque por distintos motivos que non vou agora especificar, pois evidentemente se produce un rebote, unha absoluta hostilidade por parte de todas as potencias europeas que lle declaran, pois, de alguna maneira, a guerra ao Imperio Español xa decadente e moi debilitado, non? Non solamente, quizá, a caricatura, non, da figura de Carlos II é a mellor imaxe desa decadencia española que se inicia con este rei e que dura, pois, outro século máis a trancas e a barrancas hasta que finalmente, pois, a final do século XIX se perden todas as colonias xa definitivamente a nivel xeral. Ben, avanzando rapidamente, é interesante saber, bueno, que a saída a batalla de Rana ten que ver efectivamente pois coas riquezas que transporta a carreira de Indias e da flota de Nova España, que sale de Cádiz en 1699. É interesante saberlo porque cando sale a flota de Cádiz todavía está reinando Carlos II. Cando morre xa no ano seguinte, a finales do ano seguinte, morre, e se produce, polo tanto, que a travesía, é dicir, unha vez que está a flota en América, pois se produce, digamos, o falecemento deste rei, e se producen todos os cambios. Polo tanto, todos esos acontecimentos collen, digamos, o periplo da flota de Nova España collen na mitad. É un viaxe que se tiña pensado que volvese no 1700, non? Saliu en xullo de 1699, pensaban que nun ano podían estar de volta, pois alongouse outros dous anos máis, de tal maneira que por primeira vez esta carreira das Indias tardou tres anos en realizarse entre a ida e a volta. Evidentemente, cando se volven, cando intentan volver, evidentemente, pois, hai, vamos a volver atrás, en todo isto, efectivamente, como se produce a transición política, non? Entre os Austrias e os Borbóns, entonces, quen toma man do asunto, unha vez que morre Carlos II e decide que, obviamente, Felipe V, o sea, o Felipe d'Anjou, o neto de Luís XIV vai a ser o herdeiro, pois toma a decisión xa, Luís XIV toma nas súas mãos o destino, digamos, do Imperio Español, o intento, non? Non é que o logre totalmente, pero si logra colocar ao seu neto, que é realmente, pois, realmente un resultado histórico, non? Cambia totalmente a situación, incluso para Francia, polo menos durante esas décadas. E sai de novembro, debido, pois, a febleza da flota franco-española e a decadencia do propio imperio, os problemas da forza naval española, incluso, pois, na zona das Indias Occidentais, en América, pois o que se produce é rapidamente, pois, se arma unha escuadra para ir a protexer, digamos, a volta da flota de Nova España, que iba vir cargada con riquezas insondables das Indias, sobre todo moitísima prata, e saen 32 navíos da Rochelle, e se dirixen, pois, obviamente a Veracruz para ali, saindo, cando se produzca, cando zarpe a flota de española con destino a Cádiz, pois que poida custodiala e acompañala frente a, digamos, as potencias hostiles, que era fundamentalmente o Imperio Inglés, o nacente Imperio Inglés e os holandeses. Ben, todo isto non é unha cuestión
puramente de que se decide facer unha cousa e xa se fai, sino que en todo este tempo en que se produce a volta da flota española, pois hai unha serie de resquemores, pois no que o capitán general español, Manuel de Velasco, non ve con bos ollos os franceses porque había poucos anos estuveron en batalla directamente con eles. É dicir, que isto era moi común en Europa e sigue sendo, non? Por desgraza, non? Que continuamente hai países que son ahora aliados, pero dentro de dous anos xa son inimigos, volven a ser aliados posteriormente. Bueno, pois isto ocurría un pouco pois entre España, o Imperio Español e o propio, a propia, pois... a propia e os outros países. Bueno, entonces, en todo este cando volven toda cando a frota flanco española zarpa de Veracruz, obviamente cando chegan pois a un primeiro a zona das Azores, veñen varios navíos de aviso pois traendo as novas sobre as decisións que toma o novo equipo monárquico español liderado por Felipe V e o curioso de todo isto é que Rousselet, que é o que saliu en apoio para custodiar a flota, tiña unha orden secreta por parte de Luís XIV que era levar a flota cargada de ouro e de plata, levala a Rochelle. Evidentemente, cando en plenas discusións que se producen, que sería moi largo de narrar, se producen discusións e se fan consellos de guerra, que son reunións, digamos, de táctica e estrategia, pois para ver como onde é a arribada, como van as cousas en Europa, como marcha a carreira de sucesión, pois se producen enormes discusións, se fan reunións entre os mandos españoles e franceses, e obviamente Rousselet dille que hai que elevar, digamos, a carga a Rochelle, porque non hai seguridade de que nos portos españoles se poida arribar e se poida descargar a plata con seguridade. En realidade, o que había de fondo de todo isto era o seguinte: si ben era certo que efectivamente había problemas xa de seguridade marítima en aquel momento debido pois á armada anglo-holandesa, o que si era certo é que a decisión que tomara Luís XIV e o propio Felipe V estaba en función, non se lle comentara isto ao Consello de Indias, polo menos é o que din a maioría dos autores, non? Que isto se fixo totalmente de costas ao Consello de Indias, é que en realidade era anatema non arribar os barcos a Cádiz, é que eso sería absolutamente impensable en condicións normais, pero na medida en que estaban as hostilidades xa en marcha e xa había batallas en Europa, había escaramuzas, pois evidentemente o justificar a non arribada a Cádiz pois tiña algún tipo de base. Pero fundamentalmente a cuestión era que a intención inicial de Luís XIV era quedarse coa prata, polo menos inicialmente, levando a un porto francés. Despois, a outra, vendo que isto iba a ser moi complicado, como segunda alternativa, era arribar a Pasaxes, moi cerca da fronteira francesa. Cal era a razón de todo isto? Bueno, a primeira é quedarse coa plata e coa riqueza. Segundo, era que, debido ao nivel enorme de fraude, de contrabando que había en Cádiz, donde os metedores baleiraba unha parte considerable realmente importante, a xugar polos datos que podemos dar a continuación, pois da prata e do ouro e de outras mercadorías salían en baxeles antes de atracar a Cádiz, non? Entonces, como sabían deste fraude, evidentemente para evitar ser expoliados antes de que chegaran a Cádiz, acordaron ir a Pasaxes, que podían controlar mellor a marxa do Consello de Indias, ainda que non fora totalmente a marxa, porque iso era imposible, si intentara de alguna maneira pues, darlle o esquinazo e que os contrabandistas da zona do sur que non puderan facer das súas. Ben, índonos máis rápido, porque isto pode alongar moitísimo a conferencia. Dou unha imaxe aí do que é o escenario da batalla, non? A batalla prodúcese xusto onde está hoxe a ponte de Rande, non? Ese é o estreito de Rande, sobre todo hacia o fondo da ría. Aí é unha zona baixamente fortificada. Decídese ir aí porque despois de, obviamente, Manuel de Velasco, que era o capitán da flota española, o general da flota española, se nega en redondo a ir a Rochelle, o de Pasaxes complícase enormemente por unha serie de razóns técnicas e ao final convenceno que non convence de realmente de arribar ao porto de Vigo é precisamente o virrei de Nova España, o Sarmiento, que realmente pues, decide, coñecendo a ría de Vigo e porque ele é de Redondela, aconsella que quizá fose a mellor zona para arribar. E logo
si pasan, digamos, as hostilidades, pois que sería fácil trasladarse desde aí a Cádiz. Bueno, isto é o que se produce, pero evidentemente o grave problema estratégico, non, desde o punto de vista militar, é que a ría de Vigo non está fortificada en absoluto. Ademais, levano non solamente a Vigo, porque Vigo ainda tiña unha fortificación, digamos, moito máis que o fondo da ría. O fondo da ría só tiña dous baluartes, tiña un forte en Rande con 38 canóns, en mal estado, sin gran potencia de lume, e a batería das Vestas, que está na parte do Morrazo, tiña 17 canóns tamén en malas condicións, que ademais tuvo que Rousselet sacar algúns canóns dos barcos para aumentar a capacidade de lume destes dous fortes, que son absolutamente irrelevantes desde o punto de vista militar, non? Hai que tener en conta que a batalla ou a armada que ven aí é unha armada moi potente, que puxo en peligro a Cádiz, que é unha praza altamente fortificada, que logrou rechazar, non, este ataque en agosto de 1702, é dicir, un pouco antes da batalla de Rande. É unha escuadra de 150 navíos, 50 deles son navíos de guerra, o resto son navíos auxiliares, pero con unha potencia de lume importante e, sobre todo, con unha experiencia militar e de infantería de marina moi potente. En definitiva, chegamos ao 23 de outubro de 1702, prodúcese a batalla, aí a batalla fundamentalmente, independentemente de que na alianza borbónica, na alianza pro Habsburgo, pois hai máis países, sobre todo no caso da alianza borbónica, unha alianza moi feble, na que algúns dos aliados, como Portugal e Saboya, por exemplo, no 1703 xa se pasan ao outro bando, non? O objetivo, obviamente, é facerse coas riquezas da flota de Nova España, que coñecían, pois, a nivel de espionaxe, etc., e pola propia experiencia de outros viaxes e de outras, digamos, de outras carreiras de anos anteriores, de que transportaban unha gran cantidad de plata e de que era importante facerse con ela para debilitar enormemente o Imperio Español. Ben, a cuestión é que, debido precisamente á gran resistencia que opón Cádiz, pois unha flota que estaba sitiando Cádiz, que era a flota de Rook e de Ormonde, pois retíranse e volven para Inglaterra, pero danlle un soplo en Lagos, á altura de Portugal, de que a flota de Nova España estaba arribando e que estaba nas costas galegas, non? Entonces cambian de táctica e o que deciden é enfrentarse directamente a esta flota, os ingleses, e facerse coas súas riquezas. Aí fago unha descripción sobre a documentación que hai disponible en este momento do punto de vista histórico, de como estaba, digamos, organizada, digamos, a defensa que se produce por parte da flota franco-española. Aí na zona amarela estaría o que é a flota de Nova España, polo tanto, sin ningún tipo, simplemente era unha flota que estaba para descarga dos materiales, non tiña capacidade de lume en absoluto, solamente había tres navíos propiamente de guerra, os outros estaban cargados e, polo tanto, moi pouco maniobrables, e ainda que tiñan canóns, non eran significativos do punto de vista militar. Estaba así a flota de Rousselet, que é significativo ver que solamente tiña 19 galeóns artillados, saliran 32 da Rochelle, e só chegan 19. Curiosamente, é unha novela, pois, obviamente, o que fago é, de alguna maneira, pois, novelar, non? Un pouco a que se debeu este estropicio, non? De que perderan de máis de 12 galeóns artillados, pois, debido ás néboas do Atlántico, non? O curioso é que, efectivamente, a flota que está no fondo da ría de Vigo está moi debilitada do punto de vista militar, mentras que a flota anglo-holandesa, pois, ten 150 buques, entre 50 e 75, porque varían os datos dos autores e dos investigadores, pero, en todo caso, está demostrado que era 25, estaban primeiro 25 en ataque, e 14.000 infantes de marino, dos cales 4.000, desembarcaron tanto a unha beira como a outra da ría, de tal maneira que fixeron unha maniobra envolvente sobre os fortes e sobre as milicias que estaban, digamos, na parte terrestre, e a propia armada, pois, anglo-holandesa, lanza un ataque. Hai que decir que entre o forte de Rande e o forte do Corbeiro, que son os que están custodiando as dúas beiras, non, da ría de Vigo e do Estreito, pois se tendeu, pois, o que se coñecía como unha cadea, non, de barcazas, botes
troncos de árbores, intentando facer unha barreira pois artificial que impedise a entrada dos barcos da flota anglo-holandesa. Bueno, efectivamente, isto era unha barreira bastante feble, de feito, incluso antes nunha tormenta que hubera uns días antes, rompera, e os ingleses inmediatamente o que puxeron foi proa a esta barreira, e con machadas e con todo tipo de instrumentos pois romperona e entraron, romperon a barreira e bombardearon a diestro e siniestro a toda a flota de Rousselet, que quedou nun estado lamentable. Hai que ver aquí, hai máis que ver o resultado da batalla. Os datos son escalofriantes. Os cañóns disponibles por parte da flota holandesa eran o doble da flota franco-española, tendo en conta que unha parte dela non era maniobrable. As baixas son brutais por parte do que son tanto os milicianos como a flota franco-española. Eu creo que a maioría dos mortos prodúcense na batalla naval. Hai 2.000 mortos, 2.000 feridos na parte franco-española e solamente hai 800 mortos na parte inglesa, que non son poucos tampouco. Quer dizer que houve unha batalla forte e contundente, non foi unha batalliña destas absolutamente irrelevantes. Eu creo que foi unha batalla que incluso marca un punto de inflexión, de alguna maneira, no sentido de que o Imperio inglés se consolida, que xa se viña consolidando desde Guillermo d'Orange, e viña cobrando unha forza importante e unha avanzadilla desde o punto de vista incluso democrático de unha avanzadilla en canto a un sistema parlamentario que xa viña de 1688 e que coa Royal Navy e coa súa potencia militar a nivel marítimo, pois consolídase claramente porque botan ya pique do orden de casi de 40 barcos de guerra e expolian totalmente as riquezas que había aí. Ainda que sobre isto vamos a falar máis a continuación. Por lo tanto, a batalla hai que decir que é un desastre total para a Armada Franco-Española. Non hai, ademais, desde o punto de vista estratégico, está claro que escolleron a peor maneira de defenderse. A batalla dura unhas poucas horas, isto é o 23 de outubro, ás 10 da mañan empezan as hostilidades e rematan, pois, probablemente, a primeiras horas da tarde, o que é a batalla fundamental. Logo despois hai escaramuzas durante varios días, que se alonga unha semana, pois obviamente contra milicianos que defenden de alguna maneira pois as zonas estratégicas da ría, sobre todo Vigo e a zona de Ponte Sampaio, porque para garantizar que non se produzca unha persecución dos carros que previamente xa vaciaran os barcos ou unha gran parte das riquezas que había nos barcos. Por lo tanto, isto prolongase, digamos, todas as escaramuzas hasta o 30 de outubro, estamos falando dunha semana aproximadamente, e con un descalabro, pois, evidentemente, do punto de vista militar, moi forte. O de punto de vista económico xa é máis... habría que poñelo en dúbida, non? Tendo en conta os datos que podemos ofertar a continuación. O certo é que a batalla vista polos vencedores, pois, lóxicamente, produce, pois, unha clara, non? Unha sorna, non? Unha crítica mordaz, non? Do fracaso español, ese cuadro, non? Ese grabado holandés que creo que é claramente, digamos, ilustrativo, non? Do que eles entenden desta victoria. Seguimos. A batalla tamén ten unha importancia, penso que relevante, porque ten, digamos, a nivel numismático, se imprimen, estampan monedas, pois coa batalla, coa conmemoración desta batalla, incluso co nome de Vigo, non? Nas monedas, que é tanto nas inglesas como nas holandesas. E mesmo se bautiza co nome de Vigo, pois unha rúa, un calexón inglés, cerca da estación do metro de Reina Victoria, e, desde o punto de vista literario, pois, obviamente non podíamos deixar de mencionar, pois, as 20.000 leguas baixo os mares de Julio Verne, editada no 1869, moitos anos despois, pero que precisamente se desenvolve unha parte desa novela, pois, no Estreito de Rande, pois, onde o Capitán Nemo, pois, intenta rescatar unha parte dese famoso tesouro que queda aí, que quedou aí como unha lenda en toda Europa, porque o tesouro se supoñía que era moito maior do que daban as cifras oficiais, non? Tamén na pintura, obviamente, hai o cuadro que eu poño na miña novela, o de Bajunsen,
pois é quizá o máis coñecido, pero hai moitísimas grabacións e moitísimos cadros, moitos libros con grabacións sobre, digamos, a batalla na pintura, non? De hoxe podemos apreciar debaixo da Ponte de Rande, de feito, un dos peares da Ponte de Rande foi prácticamente posto encima do antigo forte, e curioso que aí non intervise patrimonio para defender, digamos, esta auténtico atático patrimonio, porque a ponte podía desplazarse un pouco máis ou menos, pero quedou prácticamente unha das peares, quedou casi encima do antigo forte de Rande, non? E xa o outro, da outra parte, foi arrasado sin máis, xa quedaron prácticamente, se vas por ali, non ves ningún vestixo na zona do Morrazo, na zona de San Adrián do Mallo, non? E aí temos algúns apuntes, non, de Serafín Avendaño na Ilustración Gallega e Asturiana, sacada no 1870, tal como quedaban as cousas, tal como estaba os restos do forte de Rande, pois a final do século XIX, non? Bueno, pasando xa directamente ao tesouro da Flota da Nova España, creo que é importante coñecer un pouco que é o que pasou co tesouro, non? Algo de misterio, hai un misterio aí, pero realmente hai bastantes datos, non? Logo despois hai que facer algunha conxetura, non cabe dúbida, non? Bueno, o que sí é certo é que toda a documentación que hai por parte española fala de que se descargou unha gran parte de todo o que levaba a flota nas semanas anteriores, é dicir, que empezou a batalla producirse o 23 de outubro e o 4 de outubro xa empezaron as descargas. Por lo tanto, quizá con un pouco de retraso, pero aí organizouse un traballo por parte do Duque de Barbanzón, o capitán xeral de Galicia, que organiza pois en 4 fases o traslado do tesouro e das mercadorías pois a Lugo e para pasalo despois pasalo pois a sede central pois do goberno español da monarquía española pois en Segovia, non? Aí organízase en tiradas de 500 carros, o que pasa que bueno, esta documentación é contradictoria, hai moitísima información contradictoria porque si se fixaron solamente unha viaxe de 500 carros entre Redondela e Pontevedra, de Pontevedra a Padrón outros 500, de Sobrado de Padrón a Sobrado dos Monxes outros 500 e de Sobrado a Lugo, que é na parte galega, pois outros 500. Total estamos falando de 2000 carros en tandas de 500, ¿no? Organizados en zonas diferentes. Pero si facemos caso dos caixóns transportados na medida en que se trasladarían aproximadamente 400 kilogramos por carro, por los datos que se suministran nas distintas fontes, tanto do Consello de Indias como de autores que investigan isto en fontes francesas e en fontes inglesas, pois non sale o doble de viaxes, ¿no? En vez de 500 carros en cada fase, terían que esos 500 carros facer dúas viaxes. É posible que fora así, porque estamos falando de 380 toneladas de prata, porque o que trasladan estos carros solamente é prata, é dicir, en monedas e en lingotes. E o resto das mercadorías, eso, pois, se trasladan polos mercadores da maneira que o consideran conveniente. Por lo tanto, non está documentado de que maneira se traslada o resto, o pouco que queda da carga non metálica, do ouro prácticamente non se fala, o ouro non é que fose demasiado relevante contra o que nos pensamos, si no século XVIII o ouro empeza a ser moito máis relevante que a prata, pero naquela altura a prata era fundamental, o material fundamental que estaba sendo explotado e que era extraído das Indias, ¿no? A descarga, por lo tanto, dos navíos españoles fanse e franceses, bueno, dos españoles fundamentalmente fanse do 4 de outubro pois unha semana, dúas semanas, e moito máis tarde faise a descarga dos navíos franceses, que se fai prácticamente na víspora da batalla, ¿no? Sobre a descarga dos navíos franceses non hai documentación de ningún tipo, pero se supón que viñan tamén con bastante carga adicional, aínda que eran navíos de guerra, e obviamente a súa capacidade de carga era inferior a dos galeóns españoles, ¿no? O que sí está claro é que antes, durante e despois da descarga hubo moitísimos actos de contrabando por parte dos propios oficiales da Marina Española e da Marina Inglesa e, obviamente, tamén por parte de axentes que Francia ten ubicado claramente pois, na zona de Vigo, e existe moitísimas dúbidas de que de que antes da descarga non se producira un gran desaloxo de digamos de riqueza de prata fundamentalmente e de ouro e de outros materiais preciosos moito antes e que non estén contabilizados por Larrea, que é Juan de Larrea quen realmente fai un inventario, é o encargado polo Consello de Indias de facer un inventario, facer un seguimento da descarga. El chega máis tarde, pero efectivamente a situación é esa. Por lo tanto, isto é o primeiro dato que temos. Estamos falando pois, de 380 toneladas de prata, uns 3.716 caixóns de madeira, con 100 kilos aproximadamente por caixón.
Ben, que é o que se rescata? Larrea, pois, dá a coñecer en 1706, é dicir, 4 anos despois da batalla, dá a coñecer un balance, digamos, do que se extrae. O balance, fundamentalmente, son o balance de prata. Non hai un balance de ouro, non hai balance de mercadorías, de xéneros coloniais, que se calculan aproximadamente, Larrea estima, en que hai 2.500.000 pesos, aproximadamente, pois, en mercadorías, en xéneros coloniais, pau de campeche, índigo, cochinilla, azucre, cacao, tabaco, etc. Todo este tipo de mercadorías estima en que teñen un valor de 2.500.000 pesos e que realmente rescatado, que aí é onde está a dúbida, solamente estimo en 217.479 pesos. Estes son os datos que suministra Larrea 4 anos despois. É importante que o tesouro total rescatado pola coroa en plata son 13.639.230, e deso pois o rei fai unha riqueza moi importante, fai unha riqueza de 4 millóns, de tal maneira, porque hai que ter en conta que aínda que o monopolio do comercio colonial con as Indias, é dicir, con Nova España, pois obviamente é da monarquía española, o que sí é certo que quen manexa o diñeiro e quen manexa, digamos, o que é as moedas e os lingotes e as riquezas monetarias son os banqueiros internacionais asentados en Sevilla. É dicir, en Sevilla hai banqueiros holandeses, banqueiros ingleses, franceses, italianos, en definitiva son os que controlan o cotarro. De feito, a banca de Amsterdam en aquel momento era a maior destinataria de todo o tesouro español e a que levaba unha contabilidade. Morinó, logo falaremos máis adiante, un historiador francés documentou esta cantidad de plata pois na década precisamente entre o 1690 e o 1700 e establece en 130 millóns de pesos a cantidade de riqueza que foi trasladada nesa década solamente, non? E iso é a riqueza declarada, claro, porque está claro que a riqueza declarada non se corresponde coa riqueza real que viña no transporte, porque evidentemente cobraban un quinto de impuestos, evidentemente, e non se quería pagar, igual que ocurre agora, non? Ninguén quere pagar impuestos. Entón, o que facían era declarar moito menos do que traía, non? Hai que tener en conta que quen saiu moi ben parado desta carreira de Indias foi Francia. Hai que tener en conta que Francia recibiu polos galeóns destruídos 130.000 pesos. Pero iso é o que foi máis ou menos o que se estima que é o valor dos galeóns, da armada afundida. Pero, sin embargo, foron remitidos a Luís XIV 2.266.000 escudos. E solamente a Chateau Renault, é dicir, o capitán xeral da flota, é dicir, o vicealmirante francés, recibiu 650.000. Non se coñece, solamente a Barbanzón para gastos de milicias e compañeros, 126.000. Non se sabe se iso é para pagar todas as milicias e tamén iría aí o que é o coste, digamos, o que recibiu Barbanzón, o cal seria moito menos, moitísimo menos que o que recibiu Chateau Renault. É dicir, que a coroa francés recibiu de máis de 3 millóns de pesos, non? A coroa española pois quedouse co 67%, é dicir, a terceira parte desta riqueza declarada foi para Francia. Por lo tanto, Francia se fixou un bo negocio. Ben, sobre que é o que levaron os ingleses? Os ingleses, o curioso é que isto coincide con na época en que Isaac Newton, non? Está á fronte, pois, digamos, da Casa da Moneda inglesa e certifica, pois, unha cantidade absolutamente irrelevante, non? 7 libras, 2 onzas, 24 gramos de ouro, é dicir, 3,4 kilos de ouro e 2.068 kilos de plata, entre onzas, libras e monedas, estimado en menos de 90.000 pesos. Incluso outras pezas do botín anglo-holandés, como por exemplo os galeóns que transportaron, algúns solamente desarbolados que non foron ao fondo, recuperáronse, se calcula que entre 10 galeóns entre os ingleses e os holandeses, pois trasladaron 10 galeóns para incorporarse a súa armada, que se estima, se valoran en 65.000 pesos. E un 100 cañóns de bronce, dos baluartes e dos barcos destruídos, que se estiman en 600.000. Por lo tanto, estamos falando de que o botín oficialmente reconhecido polos ingleses, ou polo menos que se poida seguir o rastro na documentación inglesa, certificado nada menos que por Isaac Newton, pois estamos falando de menos dunha cantidad de 1 millón de pesos. É dicir, que frente ao transportado
e o que se declara oficialmente unha cantidad irrisoria. É dicir, hubo unha batalla naval na que, obviamente, a destrucción da flota franco-española foi total por parte dos ingleses, pero si se fai caso exclusivamente da declaración oficial inglesa, pois o que é este botín é máis ben magro, non? É dicir, non se correspondería pois con o resultado enorme desta batalla. Que explicación pode haber para que os ingleses minimizasen, supoñendo que isto non sea exactamente así? A razón pode ser que esperaban que non se lle confiscase a carga aos comerciantes, digamos, holandeses, italianos e ingleses. Que unha vez que chegase os caudales e os levasen a Sevilla ou contabilizasen cal eran as cantidades que correspondían aos mercadores internacionales, que non llegan a confiscar. Entón, evidentemente, esta certificación fai na Newton tres anos antes de que faga a certificación o balance final la REA. E entón, a miña opinión é que os ingleses minimizaron enormemente o botín para evitar que lle confiscasen, a carga real que tiñan os mercadores internacionales, sobre todo os de alianza anglo-holandesa. Ao final non se viu de nada, porque Felipe V o que fixo foi confiscar 4 millóns, como vemos aí atrás, 4 millóns de pesos directamente dos mercadores internacionales, por tanto, a xogada non lle saliu nada ben en ese sentido aos ingleses, supoñendo que os datos oficiales fosen os correctos. De todas as maneiras, facendo algunhas outras estimacións sobre o valor real que había, frente aos 16.139.230 pesos que transportaba a carga oficial nese momento, hai que ter en conta que a carga oficial media estimada polo Consello de Indias antes de todo isto era entre 20 e 30 millóns, entre mercadorías e plata. Polo tanto, hai unha diferencia enorme solo entre a estimación do Consello de Indias e o que finalmente se cuantificou por Juan de la Rea. E a carga estimada polos autores, debido precisamente ás cuestións de contrabando, calculan que a carga total entre valores de mercadorías e de prata, moedas, etc., era de 45 millóns de pesos. Por tanto, hai unha diferencia moi forte, non? É interesante un dato de Domingo Capicelatro, que era embaixador español en Lisboa, que se chegaron a información de que algunhas caixas que figuraban como plata realmente traían ouro e eran era un engaño dos propios mercadores para pagar menos de impuestos, non? E hai que ter en conta que o balón, os dobróns de ouro, ainda que aquí fala que era igual peso e volumen, en realidade o peso é diferente porque a plata ten 10,5 aproximadamente gramos centímetro cúbico de densidade e o ouro ten 19, por tanto estamos falando casi do doble en peso. Pero Domingo Capicelatro supoño que dou esta información porque sospeitaba que había matute en esta operación e de que se estaba facendo pasar por plata o que era ouro e que realmente pois estaban engañando ao fisco español e a corona. Ben, hai moitas hipóteses sobre o que ocurriu realmente aí. Hai un investigador que Robert Stenwick, que foi o que fixo algunhas das da arqueoloxía submarina, que fixo mergullamento pois na ría de Vigo para buscar restos do tesouro, realmente toparon moi pouca cousa e fai unhas estimacións, eu creo que moi exageradas, dicindo que a flota da Nova España traía 108 millóns de pesos. Eu creo que é moi exagerado, porque ele fai un cálculo en base a que tardaron 3 anos en vir e facía e asudicou 30 e tantos millóns de pesos por ano, cando en realidade ese cálculo non se pode facer desa maneira se temos en conta outras fontes, non? Por lo tanto, poño aí, como a efecto informativo. Hai outra hipótese de outro arqueólogo submarino francés do século XIX, Hippolyte Magin, que calcula que foron 40 millóns de pesos escudos, non? E que afundidos nos galeóns ou en destino desconhecido hai 23 millóns 400. Aquí tamén hai unha diferencia enorme coa documentación que se manexa en xeral neste momento. E Morinot, un historiador francés de certo releve que estudiou os movimentos da plata pois na época colonial, na época da carreira de Indias, fala que as remesas de plata que se poden sacar da contabilidade dos financeiros e dos empresarios e mercadores de Ámsterdam
que era, digamos, os receptores e os que controlaban a maior de os movimentos reales de plata entre Nova España, non, entre as Indias e o Imperio Español e Madrid, pois eran aproximadamente, foron nesa década de 136 millóns. Facendo un cálculo moi rápido, nos dá que a extrapolación nos dá que a frota de Nova España traía como mínimo 27 millóns 200 mil pesos en plata. Si solamente la ría contabilizou 13 millóns, está claro que temos un desvío do 50%, xa solamente facéndonos eco da información oficial. Na miña opinión, tendo en conta, facendo unha media de todas as estimacións, eu creo que a carga real total da frota española eran de 40 millóns, dos cales, evidentemente, 27 millóns eran en plata, sin contar o ouro, porque do ouro non hai noticia, pero debía haber varias toneladas de ouro, según o que era costumbre en estas viaxes. Polo tanto, saqueado polos ingleses e holandeses, na miña opinión, foron alrededor de 4 millóns de pesos, porque digo 4 millóns? Porque é xusto o que confisca Felipe V. E a quen o confisca? Precisamente o saco holandeses. Polo tanto, si confiscou isto é porque consideraba que pode ser unha hipótese, pode ser certo ou non. Pero podría ser razonable pensar que confiscou 4 millóns porque foron realmente os que lle cepillaron previamente pois cando foi a Batalla de Rande. Quedarían, pois recuperado pola flota española, redondeando o 35%, 14 millóns, e, polo tanto, quedarían 22 millóns, o 55% da carga, do cales 9 millóns serían de prata, pois estarían desaparecidos. A donde foron? Pois hai moitas hipóteses, desaparecido por contrabando dos comerciantes, por roubo na descarga, por altos oficiales españoles, franceses, milicias de veciños, porque os veciños tamén roubaron bastante, bastante destas mercadorías, evidentemente, por tamén por o propio fraude da propia corona, que pode ocultar datos por razóns de interese, etc. etc. É dicir, que hai un desvío moi importante e de aí pois podemos valorar que hai intereses moi poderosos que se fixeron cunha gran parte da riqueza desta viaxe de Nova España e que, polo tanto, pois, os intereses están, había que ubicarlos claramente pois, nos banqueiros internacionales que son os que tiñan capacidade e os que financiaban realmente pois, todos estes periplos. Non? Bueno, o tesouro na arqueoloxía submarina hai que decir que se fixeron medio cento de expedicións submarinas entre 1703 e 2004. Son moitísimas expedicións submarinas. A que fixo este Hippolyte Mayen no 1870, que é un francés, recuperou 106 kilogramos de plata. Debeu ser realmente a expedición que máis recuperou, porque o resto das expedicións, como a de Stenuit, que foi a que fixo pois, na década dos 50, principio dos 60 do século pasado, realmente foi unha cantidad irrelevante e a maioría eran canóns, que incluso pois, de ferro, non con moito valor, polo tanto non hai demasiada, non hubo demasiado éxito. É dicir, eu creo que o ouro non había moi pouco, a prata non está no fondo da ría de Vigo, non parece que todas as evidencias apuntan aí. E aí temos algunha imaxe, non? Eu recordo de pequeno, porque precisamente a base de operacións que se fixo para rescatar para Stenuit, o que aparece na fotografía Stenuit, pois en Vigo no 2015, nunha exposición que se fixo con motivo da celebración pois do cabo dano desta batalla, e na outra fotografía tamén na ría de Vigo, frente a San Adrián, pois precisamente unha cinga en San Adrián de Cobres e a base operacional que tiña Stenuit era San Adrián e tamén do Mayo, non? E dai salían os galeóns nosos, os galeóns da area daquela época, que foron de alquilados a este home pois para facer os mergullamentos e conseguir pois algún tipo de riqueza. O certo é que o que conseguiu foi bastante escaso. Bueno, e isto é esencialmente o contido da conferencia, non? Cal é a conclusión de todo isto? Eu creo que a maior cantidad do ouro que había na flota de Nova España foi baleirado pola propia monarquía, polos oficiales, polos funcionarios da monarquía española, do Imperio Español, e que hubo un latrocinio organizado no que participaron as autoridades marítimas, es decir, os almirantes, o general Manuel Velasco era un personaxe enormemente corrupto, Rousselet era un personaxe
moi espabilado, que obviamente recibiu, sacou, probablemente sea individualmente o personaxe, salvo Luís XIV, que sacou o maior rendimento de todo isto, probablemente nos seus barcos descargou, vía, incluso descargou, cando se rompeu, apareceu un día, antes da batalla, apareceu roto, digamos, a barreira que había entre os dous fortes. E o capitán xeral de Galicia acusou-no de rompelo adrede. El dixo que non, que fora unha ruptura por unha tormenta. Eu estou convencido que Rousselet despachou unha parte das riquezas antes, moito antes da batalla, e que as mandou directamente a Francia, non? De feito, hai un dato moi interesante, non? E é que despois desta derrota absolutamente sin paliativos, Luís XIV nombrou-no mariscal a Rousselet. Como cale a razón de que despois dunha derrota tan absolutamente apabullante o rei Sol nomease a este vicealmirante como mariscal? Deixo aí o interrogante. Moitas grazas. Bueno, muchísimas gracias, Alberto, por este esfuerzo extraordinario de sintetizar tantos datos, tantos números, tantas estadísticas y tantas hipótesis contradictorias en algunos casos sobre esta batalla y sobre este tesoro. Tenemos poco tiempo porque vamos ya avanzando la tarde. Si hay alguna pregunta al respecto. Bueno, yo he aprendido que evidentemente nada nuevo bajo el sol, y que ha habido corruptos a lo largo de la historia que se han llevado lo que han podido, y que las guerras son muy poquitos los que ganan y muchísimos los que pierden. Si no hay preguntas, damos paso a una nueva interpretación por parte de David Rodríguez.